Bien, bien, aquí estamos, fenomenal. Hasta lluvia nos recibe. Hombre, tú no estás arriba. Pero ve a Carmen. Para estar o minuto seguinte da toma de posesión. Fomos capaces en plena crise económica de facer o maior plan industrial da historia de Galicia con 6.000 millóns de euros que proveñen das empresas mayoritariamente galegas que se van a quedar en Galicia e dentro delas empresas ourensanas que están dentro das cinco primeiras adxudicatarias do concurso eólico. Deso fomos capaces entre todos, e non entre algúns e outros non, entre todos. O irresponsable en plena crise económica é gastar 15.000 millóns de euros en beirarrúas, en parques e en xardíns, e despois saber que pagamos as beirarrúas, os parques e os xardíns coa conxelación das pensións e co diñeiro dos empregados públicos de Galicia e de España. Agora xa sabemos en que consiste o plan das beirarrúas.